Estou aquí para cumplir o meu legado adotivo, que fun nominada, ademais, por partida doble por a miña compañera de piso, Elena Cuiña. De nada. Por Vero, que éramos moitas dúas, non escollistes mellor día, este día estupendo. E bueno, os meus nominados son Martiño Novo, porque sei que che fai ilusión, e porque tes unha fervenza ao lado da casa moi chula, non digo nada. Ximena Mejía, para ver se conseguimos expandir o legado adotivo por Perú, eu confío en ti. Por último, Sandra Riádigos, que sei que estás de Erasmus en Italia, pero estás en todos os lados menos en Italia, así que xa me podes sorprender tirándote en algún río por aí de Europa que encontres, que sei que estás viaxando moito polo mundo. A todos os meus nominados tedes que facer isto en menos de 48 horas, ou se non tedes que pagarme unha cena donde máis vos guste. Perdono vos a mariscada, pero bueno, por un churrasco por aí, algún lado. Así que bueno. Corre libre! Quero moito a todos. Non acerques tanto. Pero que... Corre libre, corre. Outra vez.